a presentar. Ola, nós fixamos un ritmo que consta de dúas partes. Unha parte inventada por nós e outra que tomamos como referencia ao ritmo dunha canción. Vamos empezar a decorrer. Cando queirades. Hoxe vamos a improvisar, vamos a realizar o ritmo que inventamos. Está Mariña tocando as cucharas, eu tocando o mortero, Amanda outras cucharas máis pequenas, unhas maracas feitas con botella e con arroz, e feitas con tupper e con arroz. Ola, este grupo está formado por María, Paula, Álvaro e eu. Vamos a tocar un ritmo inventado por nós con cucharas, un tupper con arroz, con cucharas de madeira e